Landeira, xa rematado o encontro, primeiro, antes de nada, estrenaches titularidade no teu regreso a terceira división. Quero que me fales un pouco das túas sensacións a nivel individual nun encontro que a verdade sí que foi superior ao Estradense, pero o resultado foi empate. Boas tardes. A nivel individual estou contento pola titularidade. Creo que aínda podo dar moito máis. Espero ter outras oportunidades tamén, pero, como digo, contento por poder axudar ao equipo desde o inicio. Pouco máis. Logo, a nivel colectivo, como ben dis, creo que o equipo estivo ben en líneas xerais, que quitando os primeiros 20 minutos ou 25 que estivemos aínda, aí un pouco máis floxos, pois creo que o partido foi completo, pero faltounos o gol. Creo que aínda así temos que quedarnos co positivo, que é unha portería cero na casa contra un rival que tampouco había perdido aínda. Sí, o Silva demostra ser un equipo que inicia a Liga con moita forza, equipo moi rocoso na parte de atrás, e hoxe destacar dous nombres propios, tanto de Christopher o porteiro como Antonio o defensa, xogadores que xa conocen moito a categoría. Pero que sacarías ti, a parte do resultado a cero, outra nota positiva do encontro? Como digo, que creo que as sensacións que temos todos os xogadores dentro do campo foron moi positivas, e creo que iso é o principal, que temos que quedarnos positivamente, porque se xogamos así imos estar na parte alta da tabla. Estamos xa do seguinte encontro, partido moi especial para ti, regresas a Cangas, equipo moi bo, a verdad, un dos equipos potentes da categoría. Quero que me fales da túa experiencia a nivel personal, esa tempada que botaches ali, como afrontará o equipo ese encontro? Bueno, eu botei ali 2 temporadas na miña primeira etapa como senior, e teño un bo recordo de Cangas. Sentime bastante acollido polo clube, polos xogadores, e estou agradecido por iso. Logo, o encontro, como ben dis, é un equipo que ten unha plantilla moi forte e ten que quedar mitade alta da tabla en principio, entón un partido difícil que temos que competir. Moitas gracias. Gracias.